medida que a desescalada vai avanzando, moitos galegos e moitas galegas teñen que ir retomando a súa vida laboral e se enfrentan con enormes dificultades para poder manter a conciliación dos seus pequenos e as súas pequenas, dos seus maiores, pero tamén das súas familiares dependentes. A partir do 12 de xullo, no noso país, vai haber un goberno progresista que vai a atender a poñer os cuidados no centro de toda acción pública e de toda acción legislativa do goberno da Xunta de Galicia. En todo caso, nestas semanas que quedan, lle exiximos ao señor Feijóo que no marco das súas competencias poña medidas de forma inmediata para que as familias podan conciliar traballo con cuidados dos seus pequenos, dos seus maiores e tamén de todas aquelas persoas dependentes. É a responsabilidade do goberno da Xunta de Galicia. O señor Feijóo ten que facelo agora. Non podemos esperar ata o día 13 de xullo, cando por fin haxa un goberno que poña os cuidados no centro. Vimos de enviar desde Galicia en Común unha carta aos compañeros e compañeras do Partido Socialista de Galicia e do Bloque Nacionalista Galego para propoñerlles unha xuntanza de traballo entre as tres forzas políticas para decidir a mellor forma para esta campaña electoral. Ante a inacción da Xunta de Galicia, do goberno da Xunta de Galicia, do goberno do señor Feijóo, que ten as competencias en materia electoral nestas eleccións galegas, creemos que é fundamental que as tres forzas de progreso do país, Galicia en Común, os compañeros e compañeras do PSDG e o BNG, acordemos a mellor fórmula para unhas eleccións que se teñen que adecuar a unha situación sanitaria epidemiolóxica, pero tamén democrática diferente, onde temos que garantir que o conxunto da cidadanía vai poder estar informada. Evidentemente, ademais, temos que facer propostas que redunden nun gasto económico, como pode ser un mailing único, que evidentemente sería un aforro para todos e para todas, propostas que van no sentido de que o conxunto de forzas políticas teñamos a mesma e igual presencia nos medios de comunicación públicos e, en última instancia, unha proposta que evidentemente ten que reforzar, que ten que haber máis debates para que todos e todas podamos trasladar o conxunto das galegas e dos galegos a nosa proposta política para liderar o cambio no país.